Hola, benvido. Moitas grazas. De que eres profesora? De literatura española. De literatura española. A universidade está en Portugal, en Braga. Xa cerca da fronteira, o cal é moi interesante porque tamén permite, bueno, percibir e ver todas estas confluencias que está habendo, ou que houbo sempre entre a cultura galega e a portuguesa, o do norte de Portugal, a nivel de teatro, a nivel de poesía, a nivel de... Bueno, vivir nesa transversalidade cultural, bueno, pues para mí é moi rico, non? Nese sentido tamén me sinto moi ben acollido en Portugal, é moi portugués, non? Como é ser profesor? Bueno, pues é unha experiencia, non? O bo de ser profesor é que cada día, bueno, pois tes que encarar retos diferentes no teu día a día. Entón, pois, entendo que é unha profesión moi dinámica. Eu sempre quise ser profesor, ata hoxe non me arrepinto de serlo, non? Pois, en fin, estar cos estudantes, aprendes tamén moito, non? Da interacción cos estudantes, cada día, cada clase é unha clase diferente, nunca se repite a mesma clase dúas veces, non? Entón, iso fai que sexa unha profesión nese sentido estimulante, para mí polo menos é o, non? Disfrútalo. Desde pequeno sabías que querías ser profesor? Non sei se era de pequeno, non creo que fose, porque de pequeno, como todos, quería ser futbolista. E despois, xa, cando estás na secundaria, como a vos, e vas perfilando un pouco o que queres ser. Tamén é verdade que tiña na casa algúns referentes, meus pais son mestres, tamén algúns tíos, e bueno, sempre me atraeu nese sentido a docencia. E bueno, pues fixen filoloxía un pouco porque me agradaba ser profesor. Sempre quisiste ser profesor da universidade ou... Non, claro, estas cousas non se planifican así. Sí, pero alguna vez pensaste en ser profesor de secundaria ou... Sí, cando empecé non tiña claro a onde calía ser o punto de... Sabía que era o punto de partida, pero non o punto de chegada. O que pasa é que, bueno, as cousas vanche levando a outras, e, bueno, pois, nada máis terminar a licenciatura, comecei coa tese de doutoramento, bueno, pois, logo fui de lector a Varsovia, a Polonia, e, bueno, pois, me fui encamiñando cara ao mundo universitario. Sigo colaborando con a Universidade de Santiago de Compostela, colaborei con iniciativas neste caso do goberno galego, como os certificados de lingua galega, os manuais de galego, que nunca deixei de perder os vínculos profesionais con Galicia. E ti falas portugués? Sí, bueno, en fin, intento, polo menos non, sí, claro que falo portugués, lóxicamente, pois non tes a fluidez que tes cando falas con a lingua como é o galego, pero sí, claro que falo, ademais teño relacións xa non só con todo o mundo da lusofonía, non só profesionais con Portugal, sino tamén familiares con Brasil, etc. Por tanto, non teño inconvenientes ni dificultades co portugués, claro que non. Cos meus compañeiros galegos, normalmente falo galego, cos que non son galegos, son das outras partes de España, pois falo español, e cos compañeiros portugueses, pois naturalmente falo portugués. Moitas gracias. Nada, a vos, moitas gracias a vos. E nada, pois a seguir practicando e mellorando o galego.